Ola, chámame Ana Mendoza, dedicámonos á apicultura, somos Melcasa Benito do Incio. Temos un modelo de apicultura tradicional, producimos en albariza tradicional, nos soutos da Terra Brava do Incio, en Lugo. O que facemos é, sobre todo, mel de castiñeiro e mel de silva e flores. Ademais deso, debido ao aproveitamento, tamén facemos candeas de cera de abella. Igualmente tamén temos vacas en extensivo e noces e castañas. A titular realmente son eu, pero realmente como é unha casa de labranza tradicional, ao final toda a familia coopera no proxecto. Fai moi poquinho tempo que estamos, fai como 2-3 anos que empezamos co proxecto para o tema de que no noso pobo houve un total abandono, entonces como para que as terras non quedaran abandonadas, pois empezamos poquinho a pouco con este proxecto e a día de hoxe é parte de toda a familia, digamos. A certificación do CREGA na gandería en extensivo nas noces nas castañas contamos desde fai xa 2-3 anos ca certificación do CREGA, pero no mel é o primeiro ano que podemos levar o sello nos botes porque estamos certificados desde este setembro. Realmente fixemos a aposta porque co modelo que tiñamos de produción non tiñamos que facer casi ningún cambio, xa estábamos realmente aplicando todo o que nos pedía CREGA, entonces decidimos que realmente era interesante no momento de ventas e demais ter un sello que avalara como producimos. Entonces, como para nós non era realmente un cambio significativo nin que nos dera un coste elevado, pois parecíanos unha maneira acertada para dirixirnos ao consumidor final. Creo que realmente o consumidor a día de hoxe en Galicia sí que xa é consciente de que hai detrás do selo de CREGA, que sí que cando compra sabe que requisitos temos que cumprir, como estamos comprometidos co compromiso que adquirimos, entonces sí que é unha maneira de darnos a conocer e de que a xente sea consciente de realmente que tipo de produción temos. Como neste caso, no tema de apicultura, que sabe que non utilizamos ningún tipo de antibiótico, ni químico, ni tema de enfermedades, igualmente o tema de que estemos nunha zona alexada de todo tipo de contaminación.